A vivenda é un dos grandes temas do debate político actual. Os prezos disparáronse nos últimos 7 anos e os alugueiros xa chegaron aos 400 euros de media. A vez existe un exceso de demanda que o mercado está suplindo cun aumento de prezos. Ademais, temos un gran número de vivendas baleiras. Na última semana fixámonos nos datos, agora toca centrarnos nas medidas, no que facer para cambiar esta situación. Por iso, hoxe poñemos a vivenda a debate. Boas tardes, señoras e señores. Nun momento no que acceder á vivenda cada vez é máis complicado, facémonos dúas preguntas. Como se pode facilitar o acceso á vivenda? E como se pode reducir o número de vivendas baleiras? Os nosos políticos teñen 2 minutos para responder a estas preguntas. Para facilitar o acceso á vivenda, nós, en primeiro lugar, consideramos que é fundamental que os precios de compra se moderen, porque agora mesmo na estrada acceder a unha hipoteca de 140.000 euros entre compra de vivenda e reforma, bueno, está francamente complicado para os veciños e veciñas que están en idade de comprar, en torno dos 25 a 35 anos, cun salario medio bruto anual de 26.000 euros. Non? Terían que ter, para unha hipoteca como a que falábamos antes, terían que ter entre 45 ou 50.000 euros aforrados, disponibles para poder comprar vivenda. Non? Por lo tanto, nós entendemos que ata que baixe o precio da vivenda vai ser complicado facilitar ese acceso, a pesar de que hai ferramentas que se poden utilizar dende o goberno municipal. Non? Nós consideramos que os desenvolvementos urbanísticos teñen que ter lugar, que permitan que haxa máis solo a bo prezo disponible para novas promocións inmobiliarias. Consideramos que hai que modernizar o plan xeral para permitir máis edificación, sobre todo nas parroquias, e facilitar con novos métodos constructivos esas novas edificacións no rural, e ademais hai que dotar, sobre todo as parroquias, de mellores servizos públicos, non? Recollida de lixo, traídas de auga, servizos de saneamento, bueno, servizos públicos que están na órbita do Concello e outros privados que hai que mellorar, como a cobertura de fibra óptica que quedou fora dos fondos europeos. Ademais, nós consideramos que para mobilizar as 3.962 vivendas baleiras que hai na estrada, de acordo co censo de poboación e vivendas do ano 2021, o que hai que facer é facilitarlle aos veciños e veciñas a capacidade de reformar esas vivendas, como digo, coas medidas anteriores e con outras diferentes das que tomou este goberno municipal. Non queremos un plan de movilización de vivenda que pretendía mobilizar 300 vivendas e mobilizou 2, non queremos 28 vivendas de promoción autonómica que son ridículas, sino que o que se debe facer é promocionar as parroquias que sexan atractivas para que esas vivendas baleiras saian finalmente ao mercado inmobiliario e facer pedagogía. Pois mira, para empezar hai que ter un cambio dos esquemas mentais, non? Hai que ser consciente de que quen temos que axudar é a xente que non consigue ter vivenda. Non hai que beneficiar fiscalmente a xente para que alugue vivendas, sino o que hai que facer, creo eu, é beneficiar as outras persoas. Como se fai isto? Pois subíndolle os impostos a xente que ten vivendas vacías sin ningún motivo, non? Especialmente, obviamente, non a segunda vivenda, pero a partir de aí, non? Ben, por outro lado, isto sería para meter no mercado as vivendas que xa existen, non? Por outro lado, tamén habría que crear moita máis vivenda pública. Hai que crear un conxunto de vivenda pública que sirva para obrigar a xente a baixar os prezos. Con esas dúas intencións pódense tomar moitas medidas, non? Hai moitos exemplos en moitos concellos, en moitos países, pero eu creo que basicamente o que hai é que querer. Hai que, xa digo, cambiar e pensar que o Estado, a Xunta e o Concello non está para garantizar a rentabilidade de inversións privadas, senón para asegurar dereitos. Neste caso, o dereito fundamental, non? Un dos primeiros dereitos recollidos na Constitución é o dereito á vivenda, que non é un dereito condicional. E, polo tanto, non se pode permitir que a xente especule con este dereito. E xa que logo pensamos que é máis que razonable penalizar fiscalmente a xente que mantén vivendas vacías. E ao final é iso, é querer, é fuxir da idea
idea da televisión e dos grandes medios, non. Hai que garantizar dereitos, non asegurar inversións. Dende Móvete temos claro que a clave para fixar poboación na estrada é garantir o acceso á vivenda. A poboación máis perxudicada en canto a esta problemática é a mocidade que necesita e que quere independizarse. Está claro que a renta media per cápita dos estradenses dificulta o acceso á vivenda nova, aparte de que hai pouca, é excesivamente cara e cos salarios que temos pois na estrada é moi difícil poder acceder a esta vivenda nova, co cal a solución sería poñer a disposición do banco de alugueiro a toda a vivenda vacía que existe e que non está a disposición de ser alugada. Polo tanto, para facilitar, para promover que os arrendatarios desta vivenda que está vacía e que non está, polo tanto, a disposición de ser alugada, pois hai que poñer en marcha unha serie de medidas que dende Móvete xa lle propuxemos ao goberno e que son facilitar seguros que aseguren a renta do alugueiro e seguros que tamén contemplen os desperfectos que poidan facer os inquilinos. Desta maneira, os propietarios da vivenda sentirían seguridade para poder poñer a súa vivenda a disposición de ser alugada. Ademais destes seguros, que, como digo, temos estudos económicos que garantizan a viabilidade de ser asumidos polo Concello no canto de gastar e despilfarrar cartos públicos en outras historias, a maiores de isto tamén propoñemos incrementar o IBI a aqueles propietarios de vivendas que as teñan baleiras. Tamén no rural entendemos que hai que promocionar a recuperación, a restauración de vivenda que está abandonada e para isto hai que mellorar de servizos ao rural, porque tamén é certo que cada vez máis xente que vive nas cidades está disposta a vivir ao rural sempre cando haxa servicios no rural. Esas foran as propostas e agora falta topar esa tecla que permita que un dereito recoñecido na Constitución e o modelo de sociedade actual convivan sen supoñer unha dificultade para as familias á hora de chegar a final de mes. Moitas grazas por estar aí e vémonos.